tardes a todos. Vamos comezar coa rolda de prensa de Fran Justo, adestrador do Ourense Club de Fútbol. Por favor, pedido o turno de palabra, nome e o medio que representades, vale? Cando que irades. Boas, son David de Carta Libertad. Visteis como podías ascender e logo se te foi das mans. Que sentiste nese momento cando o teu compañeiro fai penalti? Que se te pasou pola cabeza? Bueno, é fútbol, non? Foi unha acción que evidentemente determinou o partido. Evidentemente é un golpe, non? Porque eu penso que o equipo estaba facendo un traballo grandísimo e hasta me atrevería a decir que dentro de evidentemente o complicado que che pon as cousas sempre o Compostela, pois estábamos cómodos. Tiñamos a esperanza de chegar a ese parón da hidratación, penso que o penalti foi algo polo minuto 70 para poder un pouco dormir o partido e reorganizarnos para ese último sprint final. Bueno, ao final, igual que Casio estaba facendo un partidazo antes, fixo unha xogada espectacular para casi facer o segundo, pois, por desgracia, encontrámonos con ese penalti. A partir de aí, evidentemente, tentamos volver a facer o gol para meternos no partido, pero é unha acción máis do partido e, sobre todo, o que sinto é moito orgullo, estou moi contento, moi satisfeito. Por último, unha segunda pregunta sería, no momento do descanso para beber, que dixo o equipo, que sentía e que buscabais para poder marcar ese gol que dese a vitoria e o ascenso ao Ourense Club de Fútbol? Bueno, no parón para hidratar, o primeiro que tens que facer é darlle un pouquiño de empuxón anímico, non? Porque ao final xa empezabas a casi entrar en recta final de partido, vías as cousiñas cerca e lle un golpe, non? E encontrar o gol en contra, tendo en conta o formato, non? Que co empate que lle vale o Compos. A partir de aí intentamos meter aí que revuelta ya Sergio de Paz en banda dereita, vendo que o Compos había feito o cambio ofensivo anteriormente, pondo a Pablo Antas no lado esquerdo defensivo, intentarlles facer sufrir por aí. É verdade que penso que nos condicionou non poder acabar con 11, non? Para eses últimos arreos finais, e encima, vai, a dous xogadores non puderon acabar con importantes que son para nós. Pero tuvémosla aí hasta este córner ao final, o equipo penso que non hai que darlle un 10, hai que darlle un 13 ou un 14, non? Contento, satisfeito, pero o fútbol é así. Robe. Que tal, Fran? Roberto Carlos, traballo na Radio Galega. En primeiro lugar, parabéns pola temporada polo partido. Co 0-1, o Compostela fixo dar un paso atrás ou non pudiste dar ese paso adiante? Bueno, co 0-1 penso que se pon outro escenario de partido, non? Nós tentamos de ordenarnos, de estar xuntos, de non poder conceder espazo entre líneas, porque sabemos que o Compos ten moito nivel e aí é verdadeiramente peligroso. Intentamos ter as nosas opcións, que as tuvemos. Foi unha pena, bueno, pois non poder facer o segundo en algunha salida, e sabíamos que a medida que avanzaba o partido e se conseguíamos manter o marcador, iban a empezar a aparecer os espazos, o Compos iba a ter que arriscar máis. Bueno, penso que nos quedamos aí a un pasiño, non? De meternos nesa pausa de hidratación, a que me imagino que co 0-1 o Compos reconduciría a situación ainda para irse xa con todo o ataque, e nos tiñamos a esperanza de poder facer o segundo gol. Fixemos o traballo perfecto, nesa acción encontramos o penalti. Penso que a pesar de estar ordenadiño, estar xuntos, estar pois moitas veces en campo propio, o equipo vía o cómodo e transmitíame boas sensacións, pero diante tiñamos un equipazo que tamén foi quen de encontrar o gol e de forzar ese penalti. Xogastes este ano 3 partidos, 3 empates. Pensas que este ano, neste partido, se houbera prórroga de penaltis, a historia cambiaría ou non? Se houbera prórroga e penaltis, o escenario do partido cambia completamente. No momento que empata o Compos sabe que está ascendido e que lle vai, e nós sabemos que non nos vale. Temos que un pouco xa empezar a ir a tumba aberta. Eles evidentemente protexen o que teñen, porque o escenario trocou de que nós estábamos moi cerquiña, de repente estaban iles, non? Que non estuveron en todo o partido. Pareceríame tamén ventaxista, é dicir, se houbera prórroga estabas con 9, probablemente se o empate nos valera os dous, non houve sabido as expulsións que se deron no partido. Unha lástima non poder ter a prórroga, non poder ter os penaltis, morrer de pé, é unha lástima grande, pero, bueno, imagínome que así o fútbol é o que nos tocou desta vez. Andrés. Andrés Sinaraja de Pulfén. Lo primero, felicitarte por la temporada y por enganchar a toda la gente de Orense al equipo. Y lo segundo, que se siente a un entrenador con 30 años formar parte de la historia del club como uno de los pocos que ha conseguido
pasito del ascenso. Bueno, satisfacción, ¿no? Aprovecho la pregunta para agradecer muchísimo a toda la gente, ¿no? A toda la gente de Orense. Nos ha apoyado muchísimo estas semanas, los hemos sentido súper cerca, se han manifestado, nos han deseado que consiguiésemos ese primer ascenso en la historia del club y veníamos con mucho orgullo y con muchas ganas a poderles representar. Sabemos que están ahí al otro lado del televisor un poquito tristes, no os voy a engañar, nosotros también lo estamos, pero esto es fútbol, hay que levantar la cabeza, hay que continuar, mañana descansar y desde el lunes seguir el camino. Me imagino que cuando lo veamos con perspectiva le daremos muchísimo más valor a todo. Queremos hacer una carrera de fondo, en mi caso como entrenador, creo que soy muy joven, tengo que seguir acumulando experiencias y a lo mejor el fútbol, pero fíjate, hoy nos lo quitó en esa acción y me lo devuelve en otro momento. ¿Una pregunta más? ¿No? Gracias. Gracias, buenas tardes.